Boa tarde. Boa tarde, benvidas. Vamos a pedirlles, por favor, que se poñan de pé antes de comezar o acto. Así facemos unha foto de familia e se nos ve a todas e a todos. Grazas. Moitas gracias. Benvidas e benvidos a este Salón de Plenos da Deputación de Pontevedra, que hoxe acolle con moito agarimo a gran parte das agrupacións musicais da provincia para esta presentación das novas axudas para a compra e reparación de instrumentos e vestiario para este ano 2025. Este espazo, cheo de integrantes das entidades culturais, bandas de música, rondallas, corais, agrupacións folclóricas, tamén os espazos dos vestíbulos, que non perderán detalle polas pantallas, fai que hoxe a protagonista absoluta na Deputación sexa a nosa cultura. A apertura esta tarde vai ser con música, por suposto, así que damos paso aos integrantes de Xingros Big Band, aos que de seguido presentamos, pero que imos recibir primeiro cun aplauso. Mentre se colocan, contareilles que este grupo musical, Xingros, que ademais colle no seu barallete o nome e que significa músicos, naceu fai case unha década no seo do Conservatorio Profesional de Música Víctor Urena de Redondela, integrado, na súa maioría, por estudantes de diferentes especialidades dese centro e do Conservatorio Profesional Manuel Quiroga de Pontevedra. Hoxe, unha boa parte do grupo, baixo a batuta do mestre e director José Pérez Arias, achegaránnos aos sons contemporáneos e de jazz. Interpretarán Old Friends, en homenaxe ao saxofonista falecido Pedro Iturralde. Xingros Big Band.
Moitas grazas a todos os integrantes de Xincros. Logo volveremos a escoitalos, que hoxe ademais son pois un símbolo, unha representación de todas as agrupacións musicais da provincia. Eles e elas, os seus instrumentos e tamén esas pezas de vestiario tradicional que con todo cariño e todo respeto dispuxemos no escenario. Agora é o momento de que tome a palabra o deputado de Cultura, Xuventude e Reto Demográfico, Jorge Cubela, para darlles a benvida. Ben, moi boas tardes a todas e a todos, non só aos que nos acompañades no Salón de Plenos da Diputación, senón tamén nas dúas salas exteriores que enchen hoxe o Pazo Provincial para demostrar que dende días como os de hoxe se restitúe democráticamente os dereitos das agrupacións musicais da provincia de Pontevedra. Benvidos a vosa casa, todos os asistentes, presidente da Diputación, alcalde de Portas e diputado compañeiro do Goberno, e dicía que restituímos hoxe unhas axudas que son moi importantes para agrupacións como as que estades aquí representadas. Tratar de promover a colaboración e a cooperación dende a Diputación non só é fundamental para demostrar ese apoio que temos que incidir no noso territorio, sino que ademais temos que demostrar que a Diputación de Pontevedra ten entre os seus obxectivos a promoción, a protección e, sobre todo, a difusión da cultura popular dos nosos povos, das nosas aldeas, das nosas vilas, en definitiva, dos nosos concellos. Por iso é moi importante que esta liña de axudas que a Diputación abre para colaborar e para cooperar na adquisición e na reparación de instrumentos e de vestiario estean a disposición dende xa de todos vós. Por iso, con este gran cambio na cogobernanza, dende que tomamos posesión no Goberno provincial, quixemos facer ese proceso de ver que fai falta, que vos fai falta, que hai que mellorar, que hai que recuperar, para tratar de ter un tecido asociativo cultural forte, dinámico e que teña todo o respaldo da Diputación. Por iso cremos que o anuncio e a explicación que hoxe imos a dar é moi positivo. Era un clamor e eu quero agradecer ao presidente da Diputación, que quen pilota e lidera esta casa, que volva a tomar a decisión de que as asociacións, as agrupacións musicais da nosa provincia volvan a contar cunha liña de axuda máis e tan importante como esta, dotada con 200.000 euros, nin máis nin menos. Gracias, Luis López, por contribuir a tomar esta decisión. E, polo tanto, gracias. E que acompaña, ademais, a moitas medidas que en menos de 2 anos fomos capaces de tomar e que axudan e contribúen que asociacións como as bandas de música, as corais, as agrupacións folclóricas conten con moito máis apoio. Falo, por exemplo, que chegamos no ano 23 cunha dotación de crédito de 750.000 euros para o Plan Cultural e estamos no ano 25 cunha dotación de crédito d'1.100.000 euros, un 46% máis de apoio ao Plan Cultural da Diputación, como tamén o aumento da aportación e do crédito necesario para respaldar as escolas de música dependentes de asociacións sin ánimo de lucro. Pasamos do ano 23 de 90.000 euros a estar respaldando no ano 25 con 120.000 euros as escolas de música, un 33% máis. E tamén, volvemos, porque era moi importante, porque as diputacións teñen uns lazos moi estreitos con todos vós ao Festival de Bandas de Música, con ese apoio por parte da Diputación e van outra vez á celebración na nosa provincia con ese patrocinio por parte desta casa. Polo tanto, son cousas que se transmitiron nestes 2 anos por parte de todas as asociacións, como tamén a ampliación que fixemos na liña de actividades culturais, cunha segunda liña para promover os intercambios culturais,
non só os de partida fora de Galicia, sino tamén os de chegada á nosa casa, para axudarvos e para apoiarvos económicamente nesas actividades tan importantes que nos posicionan fora de Galicia, que demostran que levamos unha bandeira que é a nosa casa, que é a cultura, e, polo tanto, con este asociacionismo tan forte, non podía seguir a Diputación de Costas. Eu despídome para darvos a benvida. Facía seguro que moitos anos que non viñades a unha reunión como esta, estou segurísimo, e, polo tanto, este equipo de goberno da Diputación, que lidera Luís López, quere e quixo e trasladará sempre na súa acción de goberno pois esos métodos que usamos nos nosos concellos, que é escoitar as asociacións, que é escoitar aos representantes das mesmas. Luís foi alcalde do seu concello, dun concello pequeno, cun tecido asociativo tamén importante, e, polo tanto, sabemos, como en Cerdedo Cotobade, que facedes unha labor de dinamización social, de dinamización cultural, para manter vivos os nosos povos, as nosas aldeas e os nosos concellos, para seguir vertebrando unha provincia cada vez máis forte e máis extraordinaria. Moi boas tardes a todos e moitas gracias. Grazas, deputado. Imos dar paso agora a dúas persoas que intervirán en representación das agrupacións musicais da provincia. Comezamos por Elisa Grandal, integrante da directiva do Centro Cultural de Torroso, en Mos, da banda de gaitas dese centro cultural e do grupo de baile Ruada de Torroso. Boas tardes a todos e todas. É para min unha honra estar hoxe aquí, representando ao Centro Cultural de Torroso, en Mos. Unha organización que me viu crecer e que considero parte esencial da miña vida, onde forxei lazos de amizade e xunto a miña familia e amigos creamos o que para min resúmese en dúas palabras: arte e cultura. Estou aquí para dar voz a moitas asociacións que, como a nosa, traballan día a día para manter viva a cultura popular, o folclore e a música tradicional galega. Quero agradecer á Deputación de Pontevedra o seu compromiso constante co tecido cultural da provincia. A axuda que recibimos a través das subvencións destinadas a vestimenta e instrumentos non é só unha aportación económica, é unha verdadeira aposta pola continuidade e a dignidade do noso traballo. Todos os que estamos hoxe aquí somos sabedores da importancia de preservar a cultura e a tradición, de preservar a memoria do que fomos, unha memoria frágil que debemos coidar. Temos a misión de gravar a lume as nosas tradicións na alma dos mozos e das mozas e mostrar con orgullo a nosa cultura ao mundo, porque un pobo que esquece as súas raíces está condenado a desaparecer. Pero para poder conservar as tradicións, compre ter recursos, e para colectivos como os nosos, con agrupacións folclóricas, grupos de gaitas, grupos de bailes, banda de música ou mesmo rondallas, contar con instrumentos e vestiario axeitado é esencial. A colaboración da Deputación permítenos ofrecer espectáculos de calidade e transmitir ás novas xeracións o orgullo polo noso patrimonio cultural. Nas actividades que realizamos participan familias completas, con integrantes dende os 3 ata ben pasados os 80 anos, construindo así unha parroquia en un concello máis forte. En Torroso, cada ensaio e cada actuación convértense nun espazo de encontro, de aprendizaxe e tamén de convivencia, un espacio no que compartir e disfrutar, onde as rapazas e rapaces que participan forman parte de algo grande e colectivo. Verlles lucir o traxe tradicional ou escoitar como soan gaitas, tambores, trompetas ou charrascos é un orgullo compartido polas familias e pola comunidade. Por iso, cando recibimos estas axudas, non se valora desde a xunta directiva, senón que son valoradas por todas as nais e pais, avoas e avós, veciños e veciñas, que saben que a cultura non é un adorno, senón unha parte esencial da vida social dos nosos concellos. A Deputación de Pontevedra está a demostrar que está coas asociacións, que escoita as nosas necesidades e que traballa man a man con nós para que a tradición e a cultura galega sigan vivas. E iso merece ser recoñecido. E por iso que, en nome do Centro Cultural de Torroso, e de todas as persoas que fan posibles que a cultura galega siga enchendo de vida as nosas vilas, quero decir
Grazas. Grazas por confiar en nós, grazas por apoiar e grazas por facer que a cultura siga viva, sendo un orgullo compartido en toda a provincia. Moitas grazas. Moitas grazas, Elisa. E a quenda agora de Iván Estévez, presidente da Federación Galega de Bandas de Música Populares. Boa tarde. Como decía Jorge, a verdade é que non contaba eu con esta reunión aquí. Cando me chamaron pensaba que íbamos ser moitos menos. A min que non me gusta falar en público, pois con tanto público e xente tamén fora, se me fallan as palabras, desculpádeme, pero non levo ben estas cousiñas. A verdade é que dende a Federación apoiamos moitísimo este tipo de iniciativas. Jorge pode dar boa fe de que o primeiro que lle pedimos cando entraron na Deputación foi recuperar certas axudas, incrementar algunhas que xa fixeron. Esta foi unha das que lle pedimos, entón, para nós é un orgullo que nos fixera caso, insistimoslle moito, entón, el seguramente lle insistiu tamén ao presidente. Sinto que che dera brasa, pero a culpa é nosa. A verdade é que, como vos sabedes, todas as agrupacións culturais, o paradigma das festas populares últimamente está cambiando moitísimo. Os beneficios ou ingresos que había antes coas festas eran moitísimos, agora en Pontevedra, pero bueno, no resto de Galicia as festas cada vez van minguando máis ou contan con nós moito menos, e pasamos a ser axentes dinamizadores da cultura, das escolas de música, da formación dos rapaces, eso que dicía Jorge, de vilas pequenas que ao final somos como unha pequena familia, sobre todo as agrupacións culturais. Ese tipo de axudas, merca de instrumental, reparación de instrumental, de vestiario, para nós son vitais, porque se non temos os ingresos por a parte das festas, necesitamos, para poder facer unha formación de futuro e ter ese conxunto musical, ese tipo de apoio económico, porque senón é inviable para nós soster estas actividades. Dende a provincia de Ourense, a verdade, miramos sempre para Pontevedra con envexa, porque este tipo de axudas ali non existen, nin se soña con elas. Entón, para nós, para min como ribadaviense, como ourensán, veño aquí, vexo con envexa toda esta xente, todas estas axudas que tedes, o importe das propias axudas. A verdade é que nós sempre contamos coa Deputación de que trouxamos a hacer tamén para aquí, o voso apoio tamén para eso, entón é unha forma de que nos sentimos valorados, non sei se para vos tamén que estades aquí en Pontevedra o vedes, pero xuro vos que dende fora esta imaxe que se transmite de Pontevedra, aparte de que a metade das bandas de música están tamén en Pontevedra, todas as actividades musicais que tedes na provincia son unha envexa para o resto de Galicia, sobre todo para Ourense, que é o que máis coñezo. Simplemente, non quero estenderme máis, simplemente agradecervos a todos que estedes aquí. Espero que estas axudas, que seguramente o ano que ven se incrementen e sexan convocadas un pouquiño antes, non esperar a estes meses tan tarde xa, que foi unha petición xa que me dixeron da directiva que o dixese, entón aproveito para dicilo, non esperar os meses últimos do ano, que ano que ven se incremente e que coa forza de todos e co apoio de todos consigamos que a música popular e a nosa música siga manténdose viva. Moitísimas gracias, desculpade o tapeso. Moitas grazas tamén, Iván, grazas polas vosas intervencións e polo voso traballo colectivo. E imos cunha das partes centrais deste acto, onde visualizaremos un vídeo resumo do contido e procedimento destas novas axudas culturais que lanza a Deputación. A Deputación de Pontevedra presenta as axudas para a adquisición e reparación de instrumentos musicais e vestiario de agrupacións musicais da provincia para o ano 2025. Estas novas axudas están destinadas ás nosas agrupacións musicais e dotadas cun orzamento total de 200.000 euros. As entidades destinatarias serán as asociacións sen ánimo de lucro, con sede na provincia de Pontevedra e que teñan como fins promover, difundir ou practicar música tradicional, popular ou clásica galega.
bandas de música, corais, rondallas, agrupacións folclóricas. Hai dúas liñas de actuacións subvencionables que se deberán levar a cabo entre o 1 de xaneiro e o 31 de decembro de 2025. A liña 1 para a adquisición de instrumentos musicais e de vestiario, dotada con 170.000 euros, e a liña 2 para a reparación de instrumentos musicais en uso e do vestiario, dotada con 30.000 euros. Non serán obxecto da subvención os equipos informáticos e calquera outro material alleo á actividade musical, os equipos de son e iluminación ou os accesorios musicais como partituras ou atrís. Nesta convocatoria, cada entidade poderá presentar unha única solicitude por cada unha das liñas. O importe máximo da subvención en cada caso non poderá exceder do 75% do seu orzamento e o límite máximo por entidade beneficiaria será de 3.000 euros. O formulario de solicitude xa está disponible na sede electrónica da Deputación de Pontevedra, sede.depo.gal. Como documentación terán que presentar simplemente unha memoria explicativa asinada pola persoa representante da entidade, na que se xustifique a necesidade da adquisición ou da reparación prevista. Unha vez concedida, deberáselle dar adecuada publicidade á subvención, incluindo os logotipos institucionais na páxina web e nas redes sociais das entidades beneficiarias. O prazo de presentación de solicitudes remata o 10 de outubro de 2025. Poden consultar as bases da convocatoria publicadas no BOPO do 10 de setembro de 2025. Para calquera dúbida ou aclaración, poden contactar con nós no enderezo electrónico cultura@depo.gal ou no teléfono 886 210 410. A Deputación de Pontevedra coas nosas agrupacións musicais. E agora sí, ten a palabra o presidente da Deputación de Pontevedra, Luís López. Querido amigo deputado de Cultura, Jorge Cubela, deputado tamén compañeiro, Ricardo Martínez Elisa, representación de todo o tecido, pero de Torroso, que ali en Mos, pois con tanto orgullo dan cabida, como en todos os 61 concellos da provincia, de todos os colectivos culturais. Iván, traballadores da casa, en especial o Servicio de Cultura, membros representantes das agrupacións musicais de toda a provincia, veciñas e veciños, medios de comunicación, moi boa tarde a todas e a todos e benvido á Casa dos Pontevedreses. Xa sabedes, esta que é a casa amiga da cultura, a casa amiga dos veciños e a casa amiga dos colectivos, das asociacións, porque viñamos dunha época donde precisamente non erades os máis escoitados, ou por decir nada, ou por non decir nada escoitados, pero atrás queda aquel tempo e agora tedes aquí na Diputación esta que é a vosa casa cunha grandísima porta aberta onde se vos recibe, onde se vos escoita, onde se vos entende e, finalmente, onde se vos atende. E non é palabrería, son feitos. Feitos son os encontros previos que houbo co deputado Jorge Cubela, que é o gran valedor deste extraordinario tecido social que temos na provincia, con todo o personal do Servicio da Cultura. Vos tamén xa vistes o que fixemos con outros programas, que era unha demanda histórica nesta provincia, e por citar só un exemplo no ámbito cultural, que foi a posta en marcha do programa Máis Escénicas, e tamén o que xa vos anunciamos hoxe, e vos queremos decir, seguramente que xa o escoitastes, porque foi unha decisión que adoptamos na Xunta de Goberno do día 5 de setembro, e que na rolda de prensa posterior, así o anunciamos. Pero xa tamén, e antes de nada, vos quero anunciar, en canto o que decía Iván, cun moi bo criterio, a ver se saían antes para o vindeiro ano, van a sair antes. Por que? Isto que hoxe dá a luz foi unha decisión tomada en outubro do ano pasado, donde xa aprobamos o orzamento que entrou en vigor o 1 de xaneiro do ano 25, e ali xa había un epígrafe que era esta orden de axudas. Pero poñer en marcha todo eso, é que vos vou a contar da burocratización que hai nas administracións, por non le vou chegar ao mes de setembro. Ahora está feito.
Por lo tanto, imaginadvos, isto por ano vai ser coser e cantar, pero sempre condicionado por todas as aportacións que nos vades a facer. Nós, unha vez que poñemos unha línea de axudas en marcha, ou outras que xa hai, seguramente que durante toda a tramitación van a xurdir cousas que, por favor, os pido que nos aportedes e que nós, nas bases do vindeiro ano, podamos recoller e facelas todavía moitos mellores. Así que, compañeiras e compañeiros das agrupacións musicais da provincia, comprácenos recibirvos aquí neste salón provincial para anunciarvos que xa están en marcha as axudas para as agrupacións musicais en ánimo de lucro dotadas con 200.000 euros, donde hai dúas liñas. Unha de 170.000 euros para a adquisición de vestiario e instrumentos e outra con 30.000 euros para a reparación dos mesmos. Aquí a axuda máxima pode ser 3.500 euros ou ben o 75% do orzamento. E unhas axudas, amigas e amigos, que non me canso de repetilo. Isto responde a un clamor que había en todas as agrupacións musicais e culturais da provincia, que nós tivemos a sensibilidade de darlle cabida a ese clamor e, por suposto, o que viñades pedindo, que non era outra cousa máis que atendelas. E é unha axuda que non é un premio, é un recoñecemento, é unha colaboración xusta a tantas e tantas agrupacións desta extraordinaria provincia que mantedes vivas as nosas festas, as nosas tradicións, os nosos bailes, que sodes un ingrediente indispensable en calquera acto provincial desta provincia e que garantides a cohesión social e esa oferta cultural e de lecer en tantos concellos e vilas da provincia. Así que remato non sen antes darvos as infinitas grazas pola enorme traballo que estades a facer en prol da difusión da cultura. As grazas por esta colaboración importantísima que destes, que sí, que foi fundamental para que puxéramos en marcha esta liña de axudas, reafirmar o compromiso da Diputación coa cultura e cos colectivos e convidarvos a que pidades as axudas. O prazo remata o 10 de outubro. E iso é polo voso ben e polo noso ben. Polo voso ben, porque vai a permitir que esteades ao pé do cañón durante moitísimos anos, e polo noso ben, o dos veciños e as veciñas de Pontevedra, porque vamos ter a sorte de seguirvos escoitando. Máis nada, moitas grazas, boa tarde. Grazas, presidente. Pois encamiñamos xa o remate deste acto, que o faremos con música, por suposto. Pero antes queremos sinalarlles, por un lado, que non se preocupen, que viamos aquí xente preocupada por anotar ou quedar con toda a información. Toda a información está nas bases, que por suposto poden consultar, e seguro que tamén poñemos accesible para consulta este vídeo resumo por se lles é útil. Así que pola súa banda só queda pedir as axudas, solicitalas e seguir facendo música tamén como fan. Queremos agradecer aos trazantes de Tenorio o préstamo do vestiario tradicional que tamén loce no escenario, a todos os músicos e persoas que interviñeron, ao equipo de Luz e Son e a todos e todas vostedes. Queremos agradecerlles o esforzo e interese para vir esta tarde á Deputación a escoitarnos. Agardamos que estas axudas sexan un aporte para as súas actuacións. Grazas por todo o tempo e talento que dedicades a facer grande a cultura da provincia. Antes de marchar, quedan convidados e convidadas a un pequeno aperitivo. Agora, que soe a música. Singros Big Bang. Grazas.
Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo a perderte después. Quiero tenerte muy cerca, mirar en tus ojos, verte junto a mí. Piensa que tal vez mañana yo ya estaré lejos, muy lejos de ti. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo a perderte después. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo a perderme después. Quiero tenerte muy cerca, mirar en tus ojos, verte junto a mí. Y piensa que tal vez mañana yo ya estaré lejos, muy lejos de ti. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo a perderte después.